O importante aquí era organizar o tema da, das visitas turísticas, visitas guiadas ao interior da catedral, máis que quedarnos co, co asunto de cobrar. Eso, é Unha parte do, do, do proxecto de, de ordenación, como digo. Bueno, hai cuestións de orde, hai cuestións de, de seguridade, o plan de seguridade nos obliga a establecer un, uns percorridos, uns topes de xente no interior da catedral, hai temas de coexistencia entre eh, parte cultural e espiritual da catedral, é dicir, a xente que está pregando nos bancos ou que venga a misa ou que venga as celebracións, e a xente que a quere visitar, esa coexistencia